Nun tempo no que o pequeno comercio loita por sobrevivir, máis difícil aínda é sumar anos de historia e permanecer abertos desde o século pasado. É o caso dunha ferraxería de Pontevedra que leva desde 1946 vendendo todo tipo de artiluxos aos seus clientes. O segredo desta longa vida é que neste establecemento sempre se atopa o que se busca. Chama a atención dos que a descobren por primeira vez no corazón do centro histórico de Pontevedra, a distribución da ferraxería gallega e a súa estética que se conserva como desde o primeiro día son un grande atractivo. De estar aí unha chica italiana cos fillos que entrou, quedou maravillada. Mucha gente, e miras cando entran, en el momento de que entran, que abren la boca e dices tú, mira ese. Y entonces ven un montón de cosas que no es fácil de ver así un negocio con tanta cilindrada como este, así pequeña. Abriu as súas portas en 1946 e converteuse nun negocio familiar que vai pola terceira xeración. A súa fronte, Benito e Luís venden todo tipo de artiluxos que conseguen atopar entre os milleiros de caixóns pequenos e caixas amoreadas. Pequeño material de ferretería, herrajes en general y bueno, pues todo lo que sea manillería, bisagras, pernios y cosas de esas que no están aquí a lo mejor y están en otro almacén por aquí cerca. Din os seus clientes que o que non atopan nesta ferraxería é porque non existe. Porque ten variedade casi todo. Está bien que existan estos locales así antiguos y que tengan tanta variedad de productos. Así para cousas pequenas e tal, pues moi ben, moi ben. Pese ás dificultades dos novos tempos, esta ferraxería está a piques de cumprir 80 anos de historia no corazón da zona bella pontevedresa.